Coñeces a historia do Titanic galego? En 1921, o barco Santa Isabel que iba rumbo a Cuba afundiuse en plena noite na ría de Arousa. Mais se te decimos que non todo é o que parece? O afundimento do Santa Isabel é considerado o maior naufraxio na historia de Galicia e 4 mulleres valentes foron capaces de salvar a algúns superviventes. Estas mulleres son consideradas como as heroínas de Sálvora. Las heroínas de Sálvora. Un século despois do naufraxio, aínda hai moitas preguntas por resolver. Como fixeron o rescate? Que transportaba o barco? ¿Cómo hicieron para salvar la vida de esas 48 personas? ¿Quiere que le hable de eso? ¿Saben por qué algunos de los cadáveres tienen los dedos cortados o los dientes arrancados? El mar le puede hacer cosas terribles a un cuerpo. Y ni le cuento a los hombres y la mujer. Que aconteceu realmente ese 2 de xaneiro? É unha historia real ou é unha lenda? Déixanos en comentario a túa opinión sobre as heroínas de Sálvora.